na 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro, que nos atopamos nesta feira totalmente inclusiva en lenguaxe de signos, que é moi importante, onde tamén se ten promoción a parte do viño o seu destino Ribeiro Carballiño, e para iso temos que contar tamén co todo o noso valor que temos, entre eles o termalismo, as termas. E aquí temos a directora xeral, xerente do balneario de Caldas de Partovia, Eva Álvarez. Moi boas. Moi boas tardes, Tibu. Estamos falando desta feira do viño, que é moi importante relacionar todo, unir viño, turismo, termas, todo formando un auténtico equipo. E contanos, Eva Álvarez, cal é a tua opinión? Creo que temos o noso carón un potencial enorme, tanto a nivel turismo termal, turismo etnolóxico, turismo cultural e paisaxístico tamén. É dicir, temos moita potencialidade. Estamos falando dunha comarca, Bisbarro do Ribeiro do Carballiño, onde aunamos, aparte desto, a gastronomía. E despois, moita xente chega de fora preguntando polo viño, pero despois danse de conta, cando volven de segunda vez, que temos unhas termas únicas en toda España. Neste caso, as termas do balneario de Caldas de Partovia. Exacto, que están situadas no Carballiño. Carballiño, ademais, ten a riqueza termal que conta con dous balnearios totalmente operativos, moi diferentes e moi complementarios. Partovia, no que estou eu, que eu represento o balneario Caldas de Partovia, que ten unha antigüedade do ano 1720, xa foi propiedade do monasterio do Seira, imagínate, xa os romanos encontraron as nosas augas. Entón, se os romanos na súa época toparon aquí todo no Ribeiro, despois posteriormente as termas, é o momento de decir claramente que ofertamos dende aloxamento, viño e as termas. Que pode ofertar directamente o balneario de Caldas de Partovia a toda a xente que se quere chegar ao seu destino Ribeiro Carballiño? Bueno, o que temos é que traballar conxuntamente. O seu destino Ribeiro Carballiño ten moito que ofertar, pero hai que traballar en equipo. É dicir, podemos facer paquetes donde se incluya unha visita a un balneario, as termas de Prixigueiro, ou unha visita a unha bodega, unha visita ao barrio xudío de Ribadavia, donde aquí nos atopamos, que é moi interesante, degustar dun pulpo riquísimo no Carballiño. A parte desa degustación riquísima que temos nesta xuntanza Ribeiro Carballiño, contanos como ves o futuro a nivel turístico, sobre todo do seu destino Ribeiro Carballiño. Eu creo que estamos vivindo un bo momento. Creo que, a pesar de que non traballamos moi ben conxuntamente, hai entes que están traballando ben. E iso notase que cada ano nos visita máis xente. Pero, bueno, queda moito por facer. Dentro destas visitas que ven xente de fora, cando chegan, por exemplo, ao teu balneario, que ven xente de toda España prácticamente, que é o que máis lle sorprende? O que máis lle sorprende é o pouco coñecido que é, sendo un produto tan exclusivo e tan valioso. É dicir, eles consideran que temos un tesouro inmenso e que aínda non estamos explotando ao 100%, digamos. Ese 100% acabaron conseguindo, e aquí estamos na promoción da 63 Feira do Viño do Ribeiro, para intentar, repetimos, dando un paso para adiante, mirando para un futuro inmediato. Por último, Eva Álvarez, xerente do balneario de Caldas de Partovia, que nos podes contar para despedirnos? Pois nada, animarvos a que veñades visitar o seu destino Ribeiro Carballiño, que degustedes do bo viño, da súa cultura, da súa xente acolledora e do seu termalismo. Dese termalismo, onde pouco a pouco neste seu destino vemos que se aparecen os camiños de senderismo sinalizados en linguaxe de signos. Importante, ampliar e nunca encoller o futuro de todos os nosos visitantes. Eva Álvarez, moitísimas gracias. Gracias a ti, Álvaro. Seguimos na 63 edición da Feira do Viño de O Ribeiro.